Unha pequena representación do Comité de Empresa de ENCE concentrouse esta mañá ante as portas da Subdelegación do Goberno en Pontevedra. Comezan así un novo calendario de movilizacións para reclamar que se convoque a mesa de diálogo sobre o futuro da pasteira prometida pola ministra para a transición ecolóxica. Hai que empezar a mobilizarse debido a que xa van 3 semanas da reunión que mantuvemos coa ministra e que vemos que de momento non temos comunicación oficial de que ha mantido ningunha reunión con ningunha das partes, non ha feito un chamamento ás partes implicadas na mesa, entonces teremos que empezar a sair á calle. Saben de xeito extraoficial que Teresa Rivera falou co presidente de ENCE, Ignacio de Colmenares, pero o comité non coñece o contido da conversa e non ten ningunha comunicación oficial que confirme algún encontro entre as partes. Este pequeno tema simbólico do comité outra vez para pedirlle que, por favor, o seu compromiso coa mesa de diálogo que empece a funcionar. A intención dos traballadores é retomar as movilizacións. Unha vez rematada a parada anual para a posta a punto da factoría, reforzarán as súas reclamacións. É o día que se aproba a lei, o día que se nombra o novo delegado do Goberno en Galicia, entonces por eso estamos aquí. Con esta mesa buscan sentar a todas as partes e solucionar as tensións que se reavivaron coa Lei de Cambio Climático do Goberno Central, sobre todo polo contido do seu artigo 18.